A investigación iniciouse despois de que a vítima presentara nas propias dependencias da Garda Civil sonense a correspondente denuncia. Os axentes do Instituto Armado lograron a identificación plena dos responsables do roubo. Ao parecer unha parella que vendera todos os efectos roubados nunha tenda de segunda man. Durante a súa detención alegaron que eles non foran os autores do roubo, culpando a outros dous mozos con antecedentes de ser os encargados de subtraer os efectos do interior da vivenda, aínda que recoñeceron ser os responsables do seu transporte e tamén da posterior venda, polo que ademais da súa detención a Garda Civil procedeu tamén a abrir unha investigación ás outras dúas persoas como presuntas autoras dun delito de roubo. A Garda Civil puido recuperar todo o material roubado, que xa lle foi entregado ao seu lexítimo propietario. Os dous prendidos xa pasaron a disposición do xulgado de instrucción de Noia, que é quen instrue o caso.